cultura do evitativo, que eu xa lle vou chamar así, porque xa o estamos vendo que saen libros e de todo, de como conseguir que funcione unha relación de parella cun home evitativo, un home que fuxe. MacIntyre, el, para min, tamén describe a saudade, para iso é escocés, foi escocés, fixo unha crítica ao exceso de emotividade. Kant é a razón pura, da emotividade á razón pura, do exceso ao outro exceso, do exceso de emotividade ao exceso de razón. E a saudade, algo máis similar a Spinoza, non teño agora mesmo aquí o libro, Ética, a guía da razón. A guía da razón sería o camiño, para min, e todo isto estou no dicindo eu, vale? Que podo ser unha ninja, pero eu pensei que non o son. Entre o exceso de emotividade, que a propia filosofía da saudade debería servirnos para facer esta análise, esta crítica, e a observación de como en Galicia a saudade nos separa desa outra razón pura. A persoa evitativa sería unha persoa con exceso de emotividade. E reacciona, isto vémolo en todos eses reels, a un perigo que non existe. De repente, explícancho de serio todos os psicólogos e coach, sinte que ti és un perigo, ti és o león na selva que o vai comer. É reactivo, desaparece, busca outra porque así autorregúlase, di, ves, non hai só leóns, hai gacelas, por tentar explicar ese exceso de emotividade, responde, por iso digo eu, xa parecemos seres primitivos, responde a esa emotividade sen filtro do córtex, aquí, neurociencia, porque a miña idea é, MacIntyre fai unha descripción, como sempre a filosofía desde a observación, de algo que depois, ademais, co tempo, ten unha explicación neurocientífica. Que pasa no corpo e no noso cerebro cando nos deixamos levar por ese exceso de emotividade? Bueno, pois pasa todo isto. Vale. Kant, a razón pura. Aquí, o evitativo usa a razón pura e busca racionalizar de formas absurdas no que, non, é que esa persoa non é axeitada porque ten rizos, sabes? Excusas absurdas, porque a min non me gustan as persoas con rizos, ou porque vive nunha rúa que a min non... Isto tamén o explican os coach. Busca en ti cousas que sería ese sentido lóxico de como a min non me gusta a xente con rizos, pois esta persoa non era. Está entre a emotividade e a razón pura. E aquí no medio chegaría Spinoza, e como se dialogasen, vale? MacIntyre, Kant, chegaría Spinoza e diría nin tan aló, nin tan acó. Hai unha guía da razón que vai polo medio. A Kant diríalle, isto que ti dis de depurar é dialéctica, é ese camiño do medio. Iso que moitas veces responde á metafísica, o inexplicable, e hai que depuralo. E aí estaríamos saudosas, enfrontando, por exemplo, un medo que nos produce unha reacción, pero hai un momento de calma, de saudade, de conectar ca soidade ontolóxica, que en si mesma, para min, todo isto estou no dicindo eu, sería como a nai de todos os medos humanos.
sería a saudade. Sí, a conectar coa soidade ontolóxica, o medo máis grande que temos, que é a morte, conectar coa finitude. Que bonito isto que acabo de decir, tamén vos lo dixo, A saudade como a nai de todos os medos humanos, que nos permitiría quedar nese sitio de entremedio e depurar, como dixo Kant, a dialéctica e usar a guía da razón que describe Spinoza, que para min tamén está falando de saudade. Bueno, isto é precioso. Non se me está valorando estas análises, pero bueno, dá igual. Eu son feliz facéndoas. Kant, que pasa na cultura do evitativo, según eu, e a persoa convirte en criterio moral unha emoción. Di, síntome atacado, sinto medo, o meu corpo reacciona, aquí a neurociencia explicou anos despois, polo tanto, a min atacáronme. Esta persoa non é para min, esta persoa é un perigo, eu teño que sair daqui. É reacción á emoción. E despois, é que aquí entra tamén a razón pura. Só que se crean relatos, porque dixo eu, porque tiña o pelo rizado, a min non me gusta a xente co pelo rizado, estou dicindo iso como se me fixasen a min, vale? A persoa di, síntome incómodo, polo tanto esta persoa fixo algo mal, e busca, que é o que está mal na outra persoa, para xustificar. A persoa di, teño medo de perderte, polo tanto teño dereito a controlarte. E aquí entra a manipulación. Marcho, pero eres maravillosa, pero eu tal, sí. E crean ese vínculo traumático. Para non perderte, teño dereito a controlarte, porque teño medo de perderte. E vemos como é unha emoción, o medo a perderte, é a razón pura. Se teño medo a perderte, por máis que marcho e máis todo, eu teño todo o dereito a que ti quedes aí. E isto convírtese en criterio moral. E se ti lle dis, vale, marcha, pero non me fales nunca máis, ademais moralízate, a persoa moralízate. Tes que analizar ben as cousas, isto se cadra así que me pasou. Tes que ti, a persoa sinte, anotei así unhas cousas que podes sentir. Sinto que me desprezas, polo tanto teño que defenderme de ti. Porque eu sinto. E o que non fai a persoa en ningún momento é conectar realmente con todos eses medos, porque todo iso é medo, coa súa soidade ontolóxica. A neurociencia confírmanos isto. Poñamos que un día McIntyre, desde a saudade, segundo eu todo, non? Explicou que Spinoza tamén explicou, non? Como podemos tirar para un lado ou para o outro, a neurociencia ben e ademais demostra. A sensación túa é absolutamente real no teu corpo. O teu corpo emocional é básico, é primitivo, e sinte todo isto. Isto é real. Pero pode estar baseada nunha interpretación incorrecta. Daquela, a emoción non é falsa. A emoción é real, pero a explicación que lle damos pode non selo. Aquí a persoa chega ca razón pura e dalle unha explicación absurda e queda aí. E non hai xestión. E isto é o que criticaba McIntyre, realmente, que o exceso de emotividade podía transformar nun criterio moral algo que respondía a ti, a túa emoción. E aí, dixo eu, conectar coa saudade, a nai de todos os medos humanos. Eu anoteino así, porque a linguaxe que escoitas é activaches o seu apego. Vale? Isto é un problema da persoa. Aquí teria que entrar a persoa e dicir, activouse o meu apego evitativo.
É a persoa, de feito, é a persoa a que o ten que facer. Porque se ti te adaptas a iso, tal como nos din, se fai isto, fai o outro, ti tamén entras non na xestión da emoción, senón en vivir desde a emotividade, pero conténdoa. Tamén sin conectar co que ti sintes, senón sempre vendo que fai a outra persoa e que debo facer eu. Que isto, é facer outro vídeo sobre isto, porque isto é unha transacción. Daquela persoa debería dicir, activouse o meu apego. Sentín unha ameaza, o meu corpo e mente entraron en defensa e interpretei a conducta do outro desde esa defensa. Tiven un impulso e aí, no impulso, é onde a persoa ten o problema ético de decidir se actúa conforme ao impulso ou conforme aos seus principios. Aí, para min todo, está ese espazo onde hai que depurar a dialéctica, hai que limpar a dialéctica, que diría Kant. Limpar a dialéctica, para min, todo para min, sería desde a emotividade ou a razón pura, coller ese espazo, ti de maneira individual, e depurar a dialéctica. Que é o que pasou? Que é o que eu fixen? Que é o que realmente pasaba ca outra persoa? Depurala. E hai que conectar co medo, ca saudade. Mais a neurociencia tamén o pode explicar. Non é tan metafísico como podemos atopar na filosofía. O problema é cando é evitativo. Crea un criterio moral sobre a persoa dalgo que ven do exterior. Crea o criterio moral que xulga a outra persoa. Sen mudar. Seguindo un pouco, é o que digo, que somos seres primitivos. Emoción, reacción. Ven o león, marcho. A interpretación é, isto é o que sinto. E dai pasamos a, isto é o que debo facer. Desde a emotividade é absolutamente reactivo. E aí hai un espazo. MacIntyre, aí, a ese espazo, onde Kant di que temos que depurar a dialéctica, el diría que aí practicamos a razón. O carácter é a virtude. O noso carácter é a nosa virtude. Virtude como capacidade de actuar de acordo aos nosos principios e aos nosos valores. Está niso que Kant chamou limpar a dialéctica. E que eu sempre vou dicir que é a conexión coa saudade. O que Spinoza chamou a guía da razón. Para min, todo isto podémoslo conectar así. E ver como hoxe as formas de vincularnos entran en que a xente vive e compórtase desde a emotividade que criticaba MacIntyre e explícao desde a razón pura sen limpar a dialéctica, sen ocupar ese espazo que Kant explicou para depurar, limpar a dialéctica, que MacIntyre tamén fala dese espazo de algunha forma, non? Como lugar da razón práctica. Aí estaría a razón práctica, aí estaría a guía da razón de Spinoza, el non fala dese espazo, pero cadraríanos. E para min, ese é o espazo da saudade. A saudade é o espazo de parar, pensar, mira, traio hasta Hannah Arendt, de parar, pensar e atoparte ca túa conciencia. Ca túa conciencia, para poder... Bueno, eu creo que se entende. Teño varias notas así. A razón pura hoxe parece que é a experiencia, concepto, mecanismo. É dicir, ti tes toda esta experiencia, todo tal. Eu vou na nomear
tes apego evitativo e vouche explicar o mecanismo. E de repente entendémolo todo. E, ademais, como a neurociencia xa non temos que ir a temas metafísicos nin desmentir a Deus, como a Kant ou Spinoza, senón que a ciencia demostrou e di, vale, xa está, xa o entendín. E agora falta, que aquí Kant tamén falaría, de que todo ese coñecemento é para o que nos sirve, é para a nosa experiencia, para experimentar. É aquí onde fallamos. O que fan estes discursos, que isto tamén o anotei, que ainda non o teño ben atado, pero o que nos din, se distancia non o persigas. Se pecha, dalle espazo. Se desaparece, non o presiones. Se activa, regúlate ti. Regula ti como respondes. E tamén che din o de non preguntes. E cando volve, que tamén volve, ca súa razón pura, ti non preguntes, non confrontes á persoa coa verdade para que conecte ca súa saudade. Porque para min é isto, non? Ti protexeste ti. E automáticamente, porque eu creo que o mecanismo de socialización xa funciona así. A persoa tamén ten que conectar co seu. Daquela, según eu, cando ti obedeces a todos estes manuais de que funcione, e ti tamén entras no da emotividade, desde a contención, que xa o dixen, e ti asumes tamén como a criterio moral algo que non o é. Mesmo asumes como a criterio moral que ti és o problema. Se a persoa, se és ti que o activas, se és ti que tal, a persoa está colocando sobre ti un criterio moral e ti asúmelo ou adaptarte. Logo ti tampouco conectas ca saudade. Eu xa falei disto, non? É dicir, eu teño que protexerme eu teño que mirar que sinto eu. E coller a miña emotividade e non coller a razón pura que me dá todo o sistema, con cursos e todo máis. Porque tamén é aceptar un criterio moral. Espera, eu tamén teño esta ferida e daquela vou facer así, andando, razón pura. E ningunha das persoas fai o traballo humano de conectar ca súa soidade ontolóxica, ca súa saudade. E, desde aí, atopar esa potencia de vivir, potencia creadora, que é tamén a maneira de madurar. Aquí a neurociencia tamén o pode explicar. Por iso, ademais de irnos convertindo nunha sociedade moi víctima da emotividade, tamén nos imos convertindo nunha sociedade inmadura, mesmo infantil, porque todo iso que vira de arredor da cultura do evitativo tamén son explicacións que eu vexo como se foramos nenas pequenas, que non poidésemos nós vivir a experiencia de ser humanas, conectar ca saudade, a vida co positivo e o negativo, enfrontar e xestionar a nosa dor. E daquela entramos neses muros de contención. E a explicación sempre é que o ves. É como se fósemos pequenas. Pasa isto, como che pasa isto ou outro. E daquela ti queda aí. Anímanos ben a non sentir. A sociedade que nos anima a non sentir de alguna forma exprópianos a saudade. Exprópianola. Prohíbenos exercer o noso dereito humano a vivir humanamente, a sentir a saudade e a sacar proveito dela, que é madurez, que é aprender das nosas propias vivencias. Sei que é moi complexo,
pero eu creo que se entende. Eu creo que se entende e creo que é moi interesante e creo que o que eu xa chamo cultura do evitativo é algo que temos que mirar xa como fenómeno social e cada persoa en sí decidir como o vive humanamente. E sen adaptarse. E ti, por moito que te adaptes á persoa evitativa, a persoa, se non é saudosa, se non conecta, non vai mudar. E aí hei de falar, que me costa un pouco, porque é tamén moi complexo, da necrofilia. E sociedade necrofílica. Vínculos que son mecánicos, que teñen manual de instruccións, que responden a mentes capitalistas e a mentes que adoran o morto. O vínculo que non vive, que non medra libremente, senón que é mecánico, que repite, sí, que está morto. Persoas que ao non conectar ca súa saudade non transforman esas paixóns e afectos pasivos en activos, senón que se escravizan deles, en vínculos que ora vai, agora ven, agora tal, e podemos explicar todo desde a razón pura, pero sostémolo morto. Vivimos, vós, eu non, en vínculos mortos, que ademais eu sei que morren a primeira vez que unha persoa fuxe da túa vida e a aceptas de volta, sen reparar esa rotura. A neurociencia tamén xo explicará. Cando fuxe, o teu cerebro emocional e o teu corpo emocional rexistran xa ese rompemento. E se non se repara, está roto. Vives nun vínculo que está roto, está morto. Pero disto hei de falar tamén.